Pois, bueno, eu estudiei en Madrid despois de o chegar despois dunha beca Erasmus a Roma, no que é un ano bastante diferente aos anos normais e tal. Atopei un pouco coa decisión do proxecto final de carreira, que de feito sempre tivera gañas de comenzalo e estar adicado somente ao proxecto final de carreira. Abordeiro con moita ilusión, a verdade. Saíu o tema xusto daquelas, estaba latente na cidade o tema da candidatura olímpica de Madrid e tal. Unha das propostas de proxecto era eso, abordar as distintas disciplinas deportivas de Madrid cos seus recintos apropiados. Entón, ti podías elexir se querías facer de hockey, a piscina olímpica, había varias modalidades. Eu elexín a de atletismo, estadio olímpico, empecé a traballar arreo e con moita ilusión. Foi pasando o tempo, decataste de que de todo o que conleva o proxecto, tes que por sobre a mesa todo o que estudiaste durante os anos da carreira e incluso aprender un pouco máis, non é solamente utilizar o que xa sabías. Entón, esos incentivos son os que marcarán como será o proxecto. Hai dúas maneiras de afrontar o proxecto. Pasalo canto antes e olvidarte, que non é tan mala, visto dende fora. E outra, currárselo, aprender e esforzarse, que aunque sea máis difícil, o final é a que ten máis sentido facer. Non? Pois, sobre todo, despois de estar tantos anos fora, entre a carreira e logo traballando entre Italia e Barcelona e tal, contaron casi 10 anos fora. Entón, unha cousa que, por diferentes aspectos, decidín voltar. Fai un ano e medio que montei o estudio cun socio en Ourense. Dende aí son todo, aunque pareza mentira, cousas novas. Sempre estás facendo cousas que non pensabas ao principio. E a pesar desta época difícil que nos toca, pois, bueno, intentando capear o temporal e intentando, o que dixen antes tamén, intentar levar as cousas, o que te enseñan na escola, un pouco a vida real, de arquitectura do día a día. Ás veces é como moi complicado, tens que facer cousas que non che gustan, pasas, despois de estar en algún estudio adicado 100% do tempo a diseñar, a facer os debuxos 3Ds, a proxectar, que se di, agora atopaste cunha realidade na que estás moitísimo tempo, que si as facturas, que si ver clientes, que si visitar urbanismo, ver normativa, son un montón de cousas que ao final acaba o día, remata o día e dis, das 10 horas que levo traballadas, adiqueillas a que me gusta realmente o 20 ou 15% do tempo, pero eu creo que pouco a pouco vas aprendendo a aproveitar máis o tempo e, bueno, esperamos, ainda non o sei, que no futuro sí que sacar algo productivo, positivo. Pois, bueno, sobre todo que teñan moito ánimo a pesar das circunstancias, porque hoxe é un momento difícil no que, de feito, casi todos os meus compañeros de promoción están no estranxeiro traballando e tal. Mandolles un saludo dende aquí. Sei que moitos querrían volver, pero claro, non son as mesmas condicións as que están fora que dentro. A innovación é moi importante, que parece que non. Estar en proxectos nos que aprendes algo, nos que descubres cousas novas, non facer o típico de sempre, eu coido que é importantísimo para unha persoa, para un arquitecto. E, bueno, intentaremos tamén que Galiza súmese a ese punto de tirar alá pola arquitectura e esperemos que a xente empece a confiar ou volva a confiar nos arquitectos máis do que está facendo no momento. Que pense que realmente o arquitecto pode axudar a vida cotidiana das persoas, os problemas sociais tamén.